Comisións Obreiras non está de acordo co traspaso da Deputación de Pontevedra á Xunta de Galicia de 6 centros cunha dotación de 10 millóns de euros. O secretario comarcal manifestou esta mañá o seu rexeitamento ante esta transferencia e pediu á institución provincial máis rigor no seu traballo. A nosa que nos parece que esta é a intención de utilizar os traballadores como moneda de cambio dunha petición de refuerzo que está facendo, en todo caso, o Bloque Nacionalista Galego exigindo a desaparición das diputacións. É verdad que se levaran a cabo a transferencia de todos estos centros, sí que era verdad que, claro, prácticamente desaparece o ente, porque non só afecta ao conxunto destes traballadores que están, en este caso, nos distintos centros, sino que o traballo tamén afecta ao personal que está, en este caso, no propio edificio, no Palacio Provincial, o cual quere dicir que sería a desaparición, en este caso, da Diputación. O sindicato asegura que o goberno provincial está xogando cos traballadores e exixe á presidenta da Deputación que convoque unha mesa de negociación onde dean información sobre este asunto aos representantes do persoal. Dos 300 traballadores que afectaría, en este caso, a transferencia, estamos falando con 50% deles son traballadores temporales. Traballadores temporales que dentro dunha posible transferencia non pasarían a formar parte dela, se quedarían a marxe. Falando de moitas familias. Estamos falando, ademais, que unha situación de transferencia de centros significaría que algúns traballadores que ahora están nun centro en Pontevedra, que levan toda a vida, que teñen formada a súa vida aquí, igual se tiñan que desplazar. José Ramón Piñeiro cree que nin a Deputación de Pontevedra nin a Xunta de Galicia teñen un interese real neste traspaso e que simplemente están intentando tapar outros problemas. Facer un anuncio a estas alturas de transferencia dos centros cando quedan 2 meses para as eleccións municipales e saber que eles non o poden levar a cabo, está claro que iso ten unha volta, non? É que se está tapando algo. Que é o que se está tapando aquí? Pois a desfeita que levan a cabo no tema da gestión de personal. Comisión Sobreira solicita as dúas administracións poder participar na mesa de negociación das transferencias destes centros para garantir que se respeten os dereitos de todos os traballadores.